O tapeo é unha tradición enraizada na nosa cultura gastronómica que a Fonsagrada impulsa co seu certame de tapas. Hoxe tiña lugar no Pazo de San Marcos a presentación da súa edición número 11, que comeza o martes 25 e remata o sábado 29 deste mes de xuño. Este concurso de tapas é un acerto, porque se involucra tamén a hostelería, os veciños e veciñas, se anima que veña xente da comarca de fora a degustar estas tapas, e iso no fondo redunda no benestar económico e no desenvolvemento económico da provincia, que é para o que estamos, para o que traballamos e para o que colaboramos con este tipo de eventos a nivel provincial. Os 11 establecementos hostaleiros participantes xa están preparados para seducir a clientela, que será a que elixa os mellores bocados. Trátase de dar a conocer as nosas carnes, a nosa gastronomía, un pouco o que temos ali en Fonsagrada, que os hosteleros tratarán de plasmar nesas tapas. O sabor é o principal, pero tamén se puntúa a orixinalidade e a presentación. Haberá 2 premios, que será un premio ao mellor sabor e un premio á mellor presentación, como cada ano, e entre cada participante que teña sellados todos os locales, haberá tamén un sorteo de uns agasallos. O Concello doará 2 cestas de produtos locais e os hostaleiros entregarán un premio de 250 € para gastar nos comercios da Fonsagrada.